A Pobra acollerá o próximo día 15 unha das súas probas deportivas máis lonxevas. Trátase da milla urbana nocturna que reunirá a preto de 300 corredores dende a categoría sub-6 ata máster. Vamos ter diferentes categorías, que vai desde a sub-6 hasta a categoría máster. A saída vais efectuar o venres 15, ás 10 fronte aos xardíns de Valle Inclán, terá unha duración máis ou menos ata a medianoite. É unha das citas esperadas, ten a particularidade que é de noite, suele ademais asistir bastante xente. A carreira terá a saída e meta nos xardíns Valle Inclán. Os participantes realizarán varias voltas dende este punto ata a casa consistorial para completar a distancia dunha milla equivalente a algo máis de 1,5 km. Haberá premios en metálico para os 3 mellores tempos feminino e masculino en cada categoría. Terán premios económicos os 3 mellores tempos tanto de homes como de mulleres das distintas categorías e carreiras, que oscilarán entre 150 primeiro, 100 ao segundo tempo e 50 ao terceiro tempo. Despois haberá trofeos e medallas para os 3 primeiros e primeiras clasificadas por categoría e medallas para todos os participantes nas categorías sub-6 e sub-8. As inscricións poden realizarse no Departamento de Deportes da Casa da Cultura en horario de 9:30 da mañá a 2:30 da tarde.